811 gatos viven na actualidade nas rúas do concello de Pontevedra. Están repartidos en 103 colonias, de cuxo cuidado se encargan ao redor de medio cento de voluntarios. Nos dá por primeira vez a situación real, non? De como están os gatos abandonados, non? Que temos na calle, incluso nas parroquias, e nos dá por primeira vez unha ferramenta na que poder traballar todos en conxunto, vale, para poder mellorar a calidade destos animais. Trátase do primeiro censo de colonias felinas que se elabora en Pontevedra. O traballo estivo coordinado pola Asociación Difusión Felina, que contou coa colaboración de Huellas Felinas, Adopciones Galicia e Galgos 112. En la ciudad de Pontevedra hay muchas colonias, pero los alrededores, todas las parroquias, San Andrés de Seve, bueno, todo lo que veis por aquí, Campañolo, Urizán, Marcón, Estribela, todo esto, aí está a tope. Con estes datos sobre a mesa, as asociacións reclaman unha maior implicación do goberno local para controlar e coidar estes animais. Actualmente son elas as que asumen o traballo e os gastos que conleva esta atención. Falta muchísimo protocolo, porque no es solo el CES, no es solo coger, esterilizar y soltar, sino que todos estos gatos, que son muchísimos, necesitan una serie de atenciones. Cuando caen enfermos, por ejemplo, nosotros gestionamos todo eso. Nosotros los llevamos al veterinario, nosotros pagamos los gastos, entonces necesitamos protocolizar esto, que nos echen más una mano, porque realmente nos sentimos un pouco solas en este momento. No marco do plan CES de captura, esterilización e solta dos gatos da rúa, o Concello de Pontevedra fixo unha chega de 16.000 euros este ano e castráronse 150 gatos, pero o compromiso é avanzar para mellorar a atención das colonias. Está claro que os cambios requiren o seu tempo, requiren a súa implantación, e neso estamos coa predisposición e coa voluntade de traballar. Un dos pasos que darán próximamente a entrega de carnés pros voluntarios que alimentan e controlan as colonias, de xeito que a súa tarefa estea protexida no marco da Lei de Benestar Animal da Xunta de Galicia.